As tropas de Israel avanzan xa dentro da cidade de Gaza. O ministro de Defensa israelí afirma que comezaron a destruir a infraestructura terrorista de Hamas. Dixo textualmente que Gaza arde. A Unión Europea aprobará mañá a suspensión parcial do acordo comercial con Israel. Nunhas horas remata o ultimato lanzado por Bruxelas ao goberno de Sánchez para que anule a concesión da autoestrada do Atlántico. Se non o fai, denunciará a España ante a Xustiza Europea. O presidente da Xunta exixelle ao goberno central que libere as peaxes da AP9. A prisión os 3 detidos na Pobra do Caramiñal cando trataban de introducir 3.600 kilos de cocaína. O xulgado toma esta medida polo risco de fuga e destrucción de probas. A investigación segue aberta na procura do narco submarino en que supostamente chegaron. A medio camiño entre a danza e o combate, a esgrima é unha disciplina deportiva que ten a súa orixe 1000 anos antes de Cristo. Como deporte é máis recente. Hoxe visitamos un club da Coruña que forxou varios campións. Comezamos, boas noites. Desta hora, o Goberno aínda non revelou os seus plans para a AP9. O prazo que deu Europa para arranxar a situación remata mañá mesmo. Bruxelas, María Calvo. Si, en cuestión de horas rematan eses 2 meses que a Comisión Europea lle deu a España para corrixir a prórroga da concesión da autoestrada do Atlántico que considera ilegal. O Ministerio de Transportes aínda analiza na véspera os pasos a dar. O Executivo Comunitario xa lle dera a razón á plataforma en colectivo que buscaba a liberalización da peaxe, pero tamén desde aquí, desde Bruxelas, xa lle advertirán ao Ministerio de Transportes que o levarían ante o Tribunal de Xustiza Europeo se non corrixe as irregularidades. En primeiro lugar, que está en riba da mesa cal vai ser, é dicir, en canto a ese procedimento, o procedimento a seguir. En segundo lugar, en canto ao tema da liberalización ou non, eu sigo dicindo que levo dito durante os últimos meses, durante os últimos anos, dende que estou aquí. Foi este goberno de Pedro Sánchez o que iniciou o camiño da gratuidade. Na véspera de que se cumpra ese prazo que deu a Comisión Europea, o presidente da Xunta pídelle ao Goberno que libere de peaxe a AP9. Esta é tamén unha das demandas dos transportistas cos que se reuniu esta mañá. Alfonso Rueda escoitou as demandas da Asociación Empresarial de Transporte de Mercadorías por Estrada en Galicia. A eliminación da peaxe da AP9 suporía un aforro pro sector e melloraría a súa competitividade. Rueda volve a pedirlle ao Goberno que liberalice a autoestrada. Agora é un momento estratégico oportuno e perfectamente factible para que se liberalice o peaxe da AP9, que é unha reclamación, por suposto, desta asociación, por suposto, da Xunta de Galicia e creo que de todos os galegos. Rueda tamén reclama o traspaso das competencias dos permisos de traballo estranxeiros para paliar a falta de condutores, un dos principais problemas aos que se enfronta o sector do transporte. Aparte de facer o posible para que a xente moza daqui elixa ser transportista e darlle facilidades en todos os sentidos tamén, como eso non vai ser de abondo, polo menos non vai ser de abondo de xeito inmediato, intentar que a xente que queira vir a traballar aquí no sector do transporte que non se eternice en permisos que poden ser moito máis áxiles. Ademais, Rueda comprometeuse a seguir traballando para manter as estradas galegas en bo estado e facilitar así a tarefa aos transportistas. O Partido Popular pide ao ministro de Transportes que recupere as frecuencias do AVE suprimidas na estación da Gudiña ou que busque solucións alternativas para os pasaxeiros. Óscar Puente di que a eliminación de liñas se supliu cun aumento de prazas. Los ourensanos no somos ciudadanos de segunda, no son perdedores, pagan sus impuestos y no pueden permitir que se justifique este perjuicio irreparable sin soluciones alternativas porque es un derecho que les corresponde constitucionalmente. Rectifique su decisión, que puede hacerlo, y no condene al ostracismo ferroviario abandonando a su suerte a gran parte de la provincia de Ourense. Hemos pasado de 56 frecuencias semanales a 41 frecuencias semanales. Ya quisieran muchos territorios de España y muchos municipios similares a Gudiña y con muchísima más población tener 41 frecuencias de AVE a la semana. Pero miren, si les parecen pocas, son 15 menos que el año pasado, pero son 41 más de las que había cuando ustedes gobernaban.
O Partido Popular pediu no Senado a dimisión do ministro do Interior polos altercados do domingo en Madrid no final da volta ciclista. Os populares acusan o goberno de alentar a violencia e de deixar desprotexidas as forzas e corpos de seguridade. O ministro Marlaska defende que actuaron con proporcionalidade e pediu que se respecte o dereito á manifestación. Esta imagen, señor Marlaska, no es la imagen de la paz en el mundo, no, es la imagen de la violencia más sucia alentada por el Gobierno para tapar su corrupción. La realidad es que la situación de Gaza no les importa, porque ustedes han hecho propaganda electoral con ella. Tenemos un derecho a la manifestación que en estos momentos era consecuencia de un genocidio que ustedes se niegan a entender como tal. Nuestras fuerzas y cuerpos de seguridad actuaron con la proporcionalidad que es procedente en una democracia. ¿Usted prefiere esa foto o la de octubre de 2017 en Cataluña? O Goberno actualiza as previsións económicas para este ano. Eleva a previsión do PIB unha décima, pasa do 2,6 ao 2,7%. Canto aos vindeiros anos, a estimación é que sigamos crecendo por riba do 2%. Para 2026 mantén o 2,2%. Dio o ministro de Economía que España seguirá medrando nos vindeiros anos sobre piares sólidos. De nuevo, en el año 2025 España será la economía avanzada que más crezca. O ministro de Economía saca peito, sostén que medraremos máis e que o faremos dunha forma sostible. Podemos decir que la economía española se ha recuperado del COVID sin cicatrices. Pronostica que se crearán máis de 400.000 empregos cada ano, e todo grazas ao consumo e ao investimento privado. Estamos dándole, si me permiten la expresión, dentelladas progresivas a nuestra tasa de paro estructural. Sobre estas estimacións vanse asentar os orzamentos xerais do Estado para 2026, que o Goberno insiste en que ten intención de presentar. Estamos aí. Pero no Congreso hai dúbidas. Hai quen pensa que son simplemente tácticas preelectorais. Todo lo que veo me hace pensar que el PSOE está pensando más en elecciones que en gobernar. Porque anuncian presupuestos generales del Estado sin negociar con los socios. Podemos asegura que de momento a eles nin os chamaron. Da crónica xudicial, o Tribunal Superior de Madrid ordénalle ao Goberno investigar a actuación de Pedro Sánchez no rescate de Air Europa. Pídelle á Oficina de Conflito de Intereses que investigue se o presidente do Goberno incorreu nese suposto de conflito de intereses polos negocios da súa muller Begoña Gómez. O Partido Popular presentou a denuncia ao considerar que Sánchez tiña que absterse nas reunións onde se tomaron decisións sobre a aerolínea. A voceira parlamentaria do Partido Popular, Esther Muñoz, asegura que esta sentenza lles dá razón aos populares cando dicían que existen indicios dun favoritismo por parte do Goberno nese rescate no de Air Europa. Muñoz cree que Sánchez converteu a Moncloa nun coworking e insiste en que a muller do presidente tiña relacións empresariais ca aerolínea. Y el Gobierno no quería investigarlo. De hecho, acusaba de mentira a todos los que lo decíamos. Y ahora es el Tribunal Superior de Justicia, con una sentencia firme, la que dice que sí, que efectivamente hay que investigar a Pedro Sánchez por esa presunción de comisión de delitos dentro de la Moncloa. O fiscal xeral do Estado asegura con parte do seu patrimonio a fianza de 150.000 euros que lle impuxo o Tribunal Supremo. Con todo, Álvaro García Ortiz ultima un recurso en contra desta cantidade porque a considera desproporcionada. O fiscal sentará no banco dos acusados por un presunto delito de revelación de segredos. O Alto Tribunal cree que hai indicios de que lle facilitou a un medio de comunicación o contido dun correo confidencial do abogado de Alberto González Amador, o mozo da presidenta de Madrid. E a Fiscalía Anticorrupción oponse a que Santos Cerdán saia do cárcere pola gravidade dos delitos que se lle imputan. Cree que aínda podería manipular ou destruir probas. O Tempo, a Oficina de Boas Prácticas de Navarra, considera que a adxudicación do túnel de Velate tiña que declararse nula de pleno dereito. Esta obra foi adxudicada a UTE de Acciona e Servinavar por máis de 70 millóns de euros. Servinavar é a constructora vinculada por escritura pública ao exsecretario de Organización do PSOE. O goberno de María Chivite nega irregularidades. Yo creo que una irregularidad administrativa no es una ilegalidad y desde luego no es corrupción y muchísimo menos mordidas. Nosotros creemos que la respuesta que tiene que dar el Gobierno de Navarra es como mínimo la dimisión de la presidenta María Chivite y de los consejeros que participaron de todas estas contrataciones. Aquí en Galicia, a alcaldesa de Lusame deixa o cargo despois de 13 anos por motivos persoais. Teresa Villaverde presentou a súa renuncia hoxe nun pleno extraordinario.
O seu sucesor á fronte do goberno municipal é o tamén popular Esteban Ares, número 2 nas listas electorais nas últimas eleccións municipais. Alfonso Rueda destaca a velocidade do goberno galego en pagar as axudas pros afectados polos incendios. Na xunta directiva do PP de Ourense, o líder dos populares agradeceu o traballo dos alcaldes e cargos do partido como canle de transmisión entre a xunta e os veciños para poder coñecer as súas necesidades durante eses lumes e agora na fase de reconstrucción. A día de hoxe, cando o goberno central aínda non convocou as súas axudas, e xa van moito día dos meses de setembro, as da Xunta de Galicia están todas convocadas, todas en fase de solicitude, e xa respecto ás vivendas, que son os daños máis contiosos, hai 9 axudas xa pagadas. A maioría delas, casi todas, para vivendas habituais. Os propietarios xa teñen os cartos. Da crónica internacional continúa a ofensiva terrestre israelí sobre a cidade de Gaza, iniciada a pasada madrugada. O ministro de Defensa dixo textualmente que a capital gazatí arde. Segundo fontes do exército hebreo, comezaron a destruir a infraestructura terrorista de Hamás, mentres aseguran abren rutas para evacuar a poboación civil palestina. Unha investigación da ONU fala de xenocidio e Hamás tilda a operación de limpeza étnica. A Unión Europea aprobará mañá unha suspensión parcial do acordo comercial con Israel. Hoxe, mentres en España aprobouse a renuncia precisamente de España a ir a Eurovisión se Israel participa no concurso. O que aínda non está aprobado é o decreto para o embargo de armas anunciado polo presidente hai xa 8 días. Este atraso provocou un novo choque na coalición. O Goberno insiste en que aprobará canto antes o decreto de embargo a Israel, pero pide paciencia. Las cosas, evidentemente, hay que hacerlas bien. Es un Real Decreto complejo también en su redacción. Pero Sumar mete presión, ten que aprobarse xa. Están llegando tarde, así que sin más demoras el martes que viene tiene que venir este decreto y no hay más excusa. E se non se aproba, Esquerda Unida ameaza. Yo soy partidario de que si no va al siguiente, los ministros y ministras del espacio en el que Izquierda Unida pertenezca no vayan al Consejo de Ministros. En este punto, Podemos e o PP coinciden, creen que o atraso demostra a hipocrisía do Goberno. Sánchez está utilizando electoralmente el sufrimiento de los gazatíes. No es un aliado de los gazatíes, es un aprovechado. Y si los palestinos no me creen, que le pregunten a los saharauis, que cuando le ha interesado les ha dejado tirados. O que si se acordou este martes foi a retirada de España de Eurovisión se Israel participa no concurso. Segue o camiño de Irlanda, os Países Baixos, Eslovenia e Islandia. Podemos pide ir máis alá. Boicot total. Si Israel participa en Eurovisión, ni se tiene que emitir. E tras a volta, o Goberno pide estender o boicot a Israel a outras competicións. Creo que ese clamor popular no puede ser tapado ni puede ser anulado por los organismos y las federaciones internacionales. O Goberno de Israel responde. Mr. Sánchez, acusando ao presidente español de antisemita e de alentar a violencia contra os xudeus. Por estas declaracións, Álvarez volveu convocar este martes a encargada de negocios de Israel en España. Filipe VI cualifica de insoportable a crise humanitaria en Gaza e aboga polo diálogo e a reconciliación en Oriente Próximo. Os reis iniciaron a súa primeira visita de Estado a Exipto, un dos países mediadores no conflito. Que ha degenerado en una crisis humanitaria insoportable, el sufrimiento indecible de cientos de miles inocentes y en la total devastación de Gaza. Compartimos un anhelo que sostenemos con convicción, una convivencia pacífica, diálogo y reconciliación en Oriente Próximo. O réxime cubano condena 60.000 presos a traballos forzosos para producir carbón vegetal e habanos. Segundo a ONG Prisoners Defenders, os condenados, entre os que están presos políticos e tamén comúns, están encarcerados nun campo de concentración situado no centro da illa caribeña cun sistema de traballo que viola os dereitos humanos. A organización tamén denuncia este sistema como un dos medios para conseguir recursos que garantan a continuidade da ditadura. Donald Trump revela un terceiro ataque das forzas estadounidenses contra unha embarcación de supostos narcotraficantes no Caribe. O presidente dos Estados Unidos non informou de cantos ocupantes ían nesa lancha. Nas dúas operacións coñecidas ata agora morreron 14 persoas. A Casa Branca acusa ao presidente venezolano Nicolás Maduro de liderar unha organización dedicada a introducir droga nos Estados Unidos.
E agora unha imaxe que nos chega desde Londres. Hoxe tivo lugar na Catedral Católica de Westminster o funeral pola duquesa de Kent, o primeiro funeral católico por un membro da familia real británica en 300 anos. A cerimonia asistiu o rei Carlos, cabeza de Igrexa de Inglaterra, e supón un fito porque os católicos estaban excluídos da sucesión á coroa. Estamos de novo en Galicia. A xuíza do Tribunal de Muros envía a prisión os 3 detidos na última operación contra o narcotráfico. Patricia Vilar. Sí, son 3 homes de nacionalidade colombiana, 2 deles irmáns detidos durante esta fin de semana na Pobra do Caramiñal. Contra as 2 desta tarde pasaban a disposición deste xulgado de Muros e 2 horas despois a xuíza decidía enviálos a prisión comunicado e sen fianza. Alegaba que hai risco de fuga e tamén de destrucción de probas e ten en conta tamén a especial gravidade deste caso de narcotráfico, tanto polos medios utilizados como pola cantidade de droga incautada. O delegado do goberno confirmaba hoxe que se trata de 3.600 kilos de cocaína os incautados. Parte dese alixo caeulles na madrugada do sábado dun remolque durante unha persecución policial. O resto apareceu pouco despois cerca da praia de Cabío. A investigación segue aberta porque agora tratan de dar co medio de transporte utilizado polo clan de narcotráfico. As autoridades de momento non confirman se, tal e como se sospeita, utilizaron un narcosubmarino. Hai 3 persoas detidas, como vostedes saben. Efectivamente, trátase de 3.600 kilos de cocaína incautados e a investigación sigue aberta. Vamos a poñer a disposición judicial as persoas detidas, pero a operación non está pechada, por lo tanto, van a permitirme que sea cuidadoso en dar moitos máis datos, porque a día de hoxe, neste momento, acabo de falar fai poucos minutos co xefe superior de policía e están traballando. Efectivamente, vamos a confirmar cal era o medio en que viñan esa importante cantidad de cocaína e no momento en que teñamos localizado, pois así te lo diremos tamén. Identificaron un presunto violador 9 anos despois dos feitos, grazas ao ADN que deixou roubar nunha casa. Hoxe comezou o xuízo e decidiron celebralo a porta pechada. O acusado amosou unha actitude extremadamente violenta durante a sesión. Esta actitude agresiva e violenta, sobre todo cos gráficos, foi a causa de que a xuíza da sección quinta da Audiencia de Pontevedra en Vigo decidise celebrar o xuízo a porta pechada para garantir a seguridade de todos. Este home está acusado de violar e perpetrar diversos abusos sexuais e roubar a unha empregada do vello Hospital Xeral de Vigo que saía de traballar ás 3 da mañá en 2013. O home non foi detido ata 10 anos despois, logo dun roubo en que o seu ADN resultou coincidente co do violador. No xuízo non puido prestar declaración á vítima porque a consecuencia do suceso desenvolveu graves secuelas psíquicas e precisou o ingreso nun centro residencial. Un informe forense fundamentou que non declarase en sala, malia os esforzos do letrado da defensa, quen tamén pediu a libre absolución. Ti declarou a filla da vítima, que estivo acompañada tamén da irmá da muller violentada. As dúas amosaron a súa satisfacción polo desenvolvemento da sesión, aínda que lamentaron que coa súa agresividade o home conseguise evitar a presenza dos medios de comunicación. A acusación e Fiscalía piden 17 anos de cadea pro home pola violación, agresións sexuais e roubo e unha indemnización de 96.000 euros. O home xa está no cárcere por outros delitos. Este verán foi o máis cálido da historia segundo a Axencia Estatal de Meteoroloxía e parece que o outono vai continuar con esta mesma tónica, Andrea. Sí, Pablo, efectivamente, despois dos meses de verán máis calorosos e secos dende que hai rexistros, a Axencia Estatal de Meteoroloxía agarda para este outono que as temperaturas tamén sexan bastante cálidas e que as chuvias sexan pouco abundantes. E falamos precisamente de altas temperaturas porque este verán a media en España foi de 24,2 graus, algo pouco habitual despois de que se superasen máis de 2 graus a media. E para estes meses de outono, setembro, outubro e novembro, a AEMET tamén agarda superar esa media. Y para el otoño lo que esperamos es, lo más probable, que tengamos temperaturas por encima de lo normal en todo el país, y en cuanto a las lluvias no está tan claro, siempre hay más incertidumbre, pero el escenario de que el otoño sea más seco de lo normal es algo más probable a que sea más lluvioso. Pois con esta calor, aínda no verán atopámonos con que xa está o turrón á venda. Deixou de ser un produto do Nadal e, sobre todo, que terá que ver Mariah Carey en todo isto?
Pode parecer algo extraño ou quizás non tanto. Aínda non rematou o verán, en algún supermercado xa hai turrón á venda. Un pouco fora de fecha, non? Yo creo que en diciembre ya llegaba. Ahora, no sé, no apetece, no. A mí me queda a vida moi lonxe todavía. Eu vivo o día a día. Expertos en marketing ven neste adianto estrategias de mercado tras a caída do consumo na primeira metade do ano. Desde logo, efecto sorpresa xa o teñen, eso xa o teñen ganado, polo tanto, nese aspecto un punto positivo maravilloso porque xa nos chocou, non? Tamén apuntan o chamado efecto María Carey. Hai un efecto María Carey, non? De que se acaba Samén e xa aparece María Carey, e é verdad que se empezaba a adiantar o consumo tamén para de alguma maneira facer unha especie de compra intelixente a plazos, non? Do Nadal. No Nadal gastamos moitos cuartos, a plazos pouco a pouco, pois sí que podes chegar cos teus produtos que necesitas para esa época. Polo de agora, o primeiro en chegar aos estantes é o de chocolate, acaso porque está entre os máis escollidos. Sobre todo el de chocolate, son los que consumimos en casa, sí. O torrón de chocolate, sí. Me gusta en general todo, non tengo problema. Neste supermercado dinos que a finais de mes chegarán o resto de turróns. O efecto María Carey anticípase a setembro. É un deporte minoritario, pero esperta paixón nos que o practican. Falamos da esgrima, unha disciplina que combina velocidade, temperanza, coordinación e honra. Para chegarnos a ela, visitamos o Club Esgrima Coruña, que leva medio século froxando campións. Club Esgrima Coruña, dende 1975. Este es el club de esgrima más antiguo que existe en Galicia. E ao longo da súa historia foi forxando campións. Algúns mesmo son vixentes campións. Campeona de España, da categoría M13. Tócase con forza, pero non tocas con maldade. Entón non dá unha idea violenta. Soy rápido y a la vez explosivo, así que eso me sirve mucho para atacar bien. Actualmente soy el campeón de Galicia, en mi categoría M15. Pero para este deporte non hai idade. María é a alumna máis antiga. Empecé con 46. Saber cando tes que volver atrás, cando podes atacar sen consecuencias para ti. Se ti perdes os nervios con facilidade, é moi difícil chegar ao alto nivel en esgrima. Repiten aquí que a esgrima é o deporte base da coordinación. Todos los demás deportes de combate, incluyendo el boxeo, la lucha, el judo, el karate, tienen base en la esgrima. Un deporte en cuxa orixe están os desafíos, os duelos. Enséñase a ter honra, a non facer dano porque sí. Honra mesmo cunha arma na man, concretamente sabre, espada ou florete. Un dos emblemas do noso deseño deixou o seu selo na Semana da Moda de Madrid. Roberto Berino presentou a súa colección como unha reivindicación da autenticidade e da xastrería como artesanía que nunca pasa de moda. Non é a volta dos 90, é Berino reinventando aquel estilo ao seu propio, ese que desde hai 40 anos reúne incondicionais ao redor de cada nova colección, como a presentación estática en Madrid sen desfile da colección Andreset, unha declaración de principios. Foi un momento, ademais, moi importante na moda neste país. A autenticidade era a clave. A muller, a través do mundo do traxe masculino, evidencia a súa personalidade e evidencia a súa capacidade de enfrentarse a unha sociedade onde estaba demandando ese protagonismo e esa forma de vestirse. Traballa, di, para quen foxe das ditaduras das tendencias, con marróns, verdes, bordeos, negro e algo de branco. Andresa mestura minimalismo e inconformismo nas formas depuradas, nos tecidos nobres, na reivindicación do traxe de chaquetas en un xénero determinado e na impecable xastrería, artesanía que o caracteriza e que vertebra a colección. Sentirnos ben con nos mismos é unha maneira de entender que o importante somos cada un de nós. Cada un de nós é distinta, ten a súa luz. Un equilibrio de madurez creativa que reclama a autenticidade, a beleza sen artificio e a luz interior de cada un que define o estilo persoal. Que un cliente o siga elixindo durante décadas, di, é un auténtico agasallo. E hoxe morreu Robert Redford, o derradeiro mito do vello Hollywood. Para os amantes do cine, unha figura inesquecible. Para levala uns contedores especiais. Tiñas razón. Sempre tiña razón. Robert Redford tiña razón sempre. Mesmo recoñecer que non sabía nadar. What's the matter with you? I can't swim.
pero que máis tiña. Aínda sen saír no plano, era quen de facernos mirar ca súa mirada de amigo, ca súa honesta mirada de amigo. Ata a súa mirada de amante resultaba honesta. Sabe contar contos? Para iso sí que teño moita maña. Estou convencido. O guapo, o actor. O director, o protagonista daquel cine político dos anos 70. Non se pode facer política ca verdade. O adalide do cinema independente, o ecoloxista. Imposible escoller, pero que non ten dentro a Robert Redford? Aí queda o cine, e el sempre tiña, sempre ten razón. E a modo de homenaxe esta noite ás 11:30 emitimos na TVG Brubaker de 1980, un drama carcerario protagonizado por Redford que foi un grande éxito comercial e consolidou a súa imaxe de actor comprometido e estrela de Hollywood. Hoxe cumpre anos David Copperfield, o mítico mago, un tipo que arrasou nos 80 e 90 con trucos como a este da Serra, plantexado como unha fuxida que non saía ben e remataba fendido a metal. E tamén tivo moito éxito cando fixo desaparecer a Estatua da Liberdade en Nova York. E nos imos pechar cunha homenaxe a Copperfield. Necesitamos a axuda da nosa voluntaria Ana, que tal Ana, e do noso compañeiro de son Xaquín. Grazas Xaquín. Imos colocar esta tea tapando a Ana. Colocámola ben. E, Ana, estás preparada? Bam! E nós tamén temos que marchar. Feliz noite, ata mañá.